Que tal, como están? Benvidos. Santiago é a cidade dentre as principais urbes galegas na que peor funciona o servizo de axuda no fogar. Así o destacaba esta mañá o voceiro do PP, que sostén que Compostela Aberta non xestiona ben este servizo ao prestar moi poucas horas e ao ter a 157 persoas en lista de agarda. A prestación do servizo de axuda no fogar en Santiago xa leva tempo no punto de mira despois das queixas dos usuarios e propios traballadores da empresa Valoriza, e tamén porque o Concello non asumiu as horas adicionais que a Xunta decidiu asignar. Así, a capital galega atende agora 86 persoas, mentres que 157 seguen na lista de agarda. Comprobamos que os datos da nosa cidade son absolutamente desalentadores e pois tremendamente negativos. Santiago é a cidade de Galicia con peor ratio de atención no servizo de axuda no fogar, entendendo como ratio de atención as horas atendidas en relación co número total de horas que habería que atender para que todas os cidadáns que solicitan ese servizo pois tiveran a atención correspondente. O voceiro do PP agarda que o Goberno axilice a nova contratación do servizo que aínda está en proceso. O paso que vai Hernández non cree que alo menos ata outubro poida estar adxudicado. Mentres Valoriza segue ao cargo mediante prórrogas, aínda que hai meses que esta empresa mostrou a súa intención de deixar o servizo. E achegámonos agora a Alameda, onde está localizada unha colonia felina. Este foi o lugar escollido pola Concelleira de Benestar Animal para presentar as accións que vai desenvolver o Concello para xestionar precisamente estas colonias. Trátase de sinalizar eses puntos e de habilitar casetas para que se poidan alimentar a estes gatos da rúa. A Concelleira de Benestar Animal, Noa Morales, deu a coñecer esta mañá as accións que porán marcha o Concello dentro da segunda fase do Plan de Xestión das Colonias Felinas que se iniciou o ano pasado. Trátase da sinalización destas colonias e da dotación de casetas nas que as persoas voluntarias lle poden suministrar os alimentos precisos aos gatos da rúa. Poñer casetas para os animais e a sinalética que vai a señalar pois eso, as zonas onde están as colonias felinas, onde se vai a indicar o método de control que sirven, que son colonias esterilizadas, que hai unha persona ao cargo destes animais e que ademais se eviten, en todo caso, que unha das cousas que se recorda aí, os cans e as cadelas, pois que non ronden por estas, que procuren non rondar por estas zonas. A Edil presentou estas accións no contorno da colonia felina localizada na Alameda. Noa Morales explicou que en Santiago están censadas máis de 25 colonias felinas. Esta colonia, por exemplo, esta colonia é particularmente especial porque ten 22 anos, a persona que se encarga dela leva pois eso, máis de 20 anos o cargo dela, así que é a primeira vez que o Concello toma a iniciativa e contribúe ao cuidado delas, pero logo hai asociacións e hai persoas particulares que pois viven cerca dunha colonia e que de maneira desinteresada durante a súa vida pois decidiron axudar no cuidado destes gatos rueiros. O Goberno local tamén está a colaborar coa Asociación Libera nunha campaña informativa sobre o programa CES, Captura, Esterilización e Solta. Na primeira fase de implantación deste método, o Concello afrontou ata agora a esterilización de máis de 120 gatos e gatas. E se hai uns días o BNG lle daba un toque de atención ao Goberno local pola maleza que cubría o arco de Mazarelos, hoxe puidemos ver esta peza patrimonial con mellor aspecto. Isto foi despois da intervención do Servizo de Limpeza. Hai unha semana o BNG instaba ao Goberno de Compostela Aberta a que limpara o arco de Mazarelos, invadido pola vexetación que podía degradar, dicía o voceiro do grupo, esta peza patrimonial. Rubén Cela tamén lle pedía ao equipo de Martiño Noriaga que vele polo acondicionamento da praza e polo mantemento da contorna. Hoxe este era o aspecto de Mazarelos despois de que onte os operarios do Servizo de Limpeza cortaran parte da maleza que cubría o arco, aínda que semella que este enclave precisa dun plan de acondicionamento máis extenso. Noutra orde de cousas, hoxe produciuse unha nova reunión da Comisión de Seguimento da primeira fase do Plan de Transporte Público de Galicia.
A conselleira de Infraestruturas e Vivenda, Etel Vázquez, participou hoxe nunha nova reunión da Comisión de Seguimento da primeira fase do Plan de Transporte Público de Galicia, na que ante o incumprimento da subrogación nun dos contratos, acordouse iniciar o procedemento para a súa resolución, coa fin de volvelo a adxudicar e resolver coa máxima celeridade a situación dos traballadores afectados. A titular de Infraestruturas salientou que o Goberno galego segue a traballar nos dous obxectivos marcados co deseño deste plan, que os galegos teñan servizos de transporte e se aseguren os empregos do sector. Eu creo que podo decir que por unanimidade acordamos iniciar o procedemento de resolución do contrato por incumplimento das cláusulas de subrogación. Dende logo, da Administración, consideramos que cos dereitos laborais non se xoga e procederemos coa fórmula máis áxil, máis rápida, con toda a celeridade posible, a resolver o contrato e marcarnos os dous obxectivos principais que nos marcamos co Plan de Transporte Público de Galicia, que é garantir o servicio e tamén, por suposto, que asegurar o emprego. Os alumnos e alumnas do programa Lanzadera visitaron esta mañá o viveiro de empresas que a Cámara de Comercio ten no polígono da Costa Vella. Esta formación de 5 meses serve para que os desempregados adquiran habilidades de cara á procura dun posto de traballo. O programa Lanzadera é unha iniciativa de innovación social que serve para que 20 persoas desempregadas accedan a desenvolver as súas habilidades, capacidades e aptitudes, traballando en equipo e por proxectos. Unha metodoloxía innovadora que trata de poñérllelo máis doado no seu regreso ao mercado laboral. E ten unha progresión no que teñen que empezar enfiando primeiro traballo en equipo, saber o que significa traballo por proxectos, que empecen unha sesión de autocoñecemento, recuperar a motivación sobre todo, aquilo que eles saben facer, que recuperen a confianza en sí mesmos, e no transcurso de todo iso teñen que facerse visibles. De que xeito? Ven a través da páxina web, visitando empresas, normalmente chegado a mitad do programa empezan a ter a confianza suficiente como para empezar a visitar empresas. Básicamente son persoas que tras 5 meses de formación adquiren as ferramentas necesarias para poñerse en valor. Eles aprenden, sobre todo, a facer o seu elevator pitch, cada un deles. Significa que na media de 1 minuto saben presentarse ante situacións de networking que poden coñecer a persoas, unha rede de contactos, explicar que é o que teño e o que ofrezo. Pero non todos rematan o percorrido buscando un traballo por conta allea ou emprendendo. Despois de analizar o seu mapa de empregabilidade, hai quen opta por seguir formándose. Hai xente que incluso está pensando en incorporarse en ciclos superiores, dentro do que supón o seu mapa de empregabilidade, pola idade, pola experiencia, porque non sabía o que quería, e a raíz de estar no programa, ca axuda de todos os compañeiros, van obtendo, polo menos centrándose. Hoxe tocou visitar o viveiro de empresas da Cámara de Comercio no polígono da Costa Vella, pero os 20 participantes nesta edición do programa Lanzadera continuarán ca súa formación ata o vindeiro de outubro. Toda a información deste proxecto atópase na web www.lanzaderasdeempleo.es. E como sempre imos botar un ollo ás opcións que temos para o noso tempo de lecer aquí en Santiago. Vexan a nosa axenda cultural. Tamén, como sempre, e sobre todo nesta época pendentes do tempo, remata o mes de agosto, pero imos ver
Como teremos estes días? Información que recollemos de Meteo Galicia. O venres en Galicia os ceos estarán máis anubrados canto máis ao norte, onde haberá posibilidade de algunha precipitación feble. As temperaturas quedarán sen cambios significativos ou sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán de compoñente norte moderados en xeral. O sábado agardanse ceos pouco anubrados en xeral con intervalos de nubes altas. As temperaturas mínimas quedarán sen cambios significativos, mentres que as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo do nordés. No domingo os ceos presentarán nubes de tipo alto en xeral pola mañá, pero aumentando a nubes medias e baixas pola tarde na fachada atlántica. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán do sudoeste frouxos. O venres en Santiago teremos ceos despexados durante toda a xornada. As temperaturas irán dos 12 aos 21 graus e os ventos soprarán de compoñente norte. O sábado agárdanse ceos con nubes altas. As temperaturas máximas ascenderán ata os 24 graus e os ventos soprarán do norte febles. No domingo teremos ceos con nubes altas que deixarán nubes e claros pola tarde. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán do sudoeste. Ata aquí o noso repaso informativo de hoxe. A continuación quedamos co preguntoiro. Hoxe acompáñanos o coordinador da Cruz Vermella en Santiago. Con el imos falar dunha campaña solidaria de recollida de material escolar. Con el quedamos. Graciñas por atendernos.